Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Pablo Fernández, Secretario Xeral de Emprego e Relacións Laborais da Xunta de Galicia. Moi boa noite e benvido, señor Fernández. Boa noite, como estamos? Moi ben, todo ben. Bueno, hoxe, celebración no Partido Popular, na Xunta de Galicia. Alfonso Rueda ganaba hoxe, fai un ano as eleccións. Sí. Maioría absoluta. Que lleven a memoria do día de hoxe fai un ano? Bueno, pois, oye, un ano do primeiro aniversario da primeira victoria por maioría absoluta do presidente Alfonso Rueda. Pois foi unha noite moi intensa, de moitas emocións, de ver culminado e de ver a satisfacción do respaldo do pobo galego pois a unha trayectoria e un proxecto político. Ainda hoxe estábamos repasando internamente na oficina pois o cumprimento que levamos do programa electoral, non? Que creo que é a base do éxito do Partido Popular en Galicia, non? A palabra dada, a seriedade no cumprimento do programa electoral. Un programa electoral é unha cousa moi seria, que son máis de 800 medidas que presentou o Partido Popular de Galicia para as eleccións do ano pasado, e que algo nos caracteriza ao Partido Popular de Galicia é que cumprimos o que prometemos, non? Entonces, bueno, levamos un ratio de cumprimento deste programa electoral moi elevado, e así viña sendo con o noso presidente, con Feijóo, e con Alfonso Rueda, pois non vai a ser menos. Por eso, o respaldo do pobo galego, ao que lle estamos moi agradecidos. Digamos que ese sería un pouquiño o balance de que nun ano se leva a parte correspondente ao porcentaxe de feitos. Sí, eu penso que é un bo balance. Por lo menos na consellería que lle toca. Sí, eu creo que é un bo balance. Eu creo que é un ano de cumprimentos, é un ano, sobre todo, de estabilidade, que é o que necesita a xente, a población, non? Eu creo que é un ave de certidumbres co Partido Popular, sobre todo se nos poñemos co espello do que está pasando a nivel nacional, non? Que por un lado vemos a estabilidade que temos en Galicia, estamos vendo o que está pasando en Madrid a nivel nacional, como pues está desvirtuando totalmente pues a política, estos pactos cos independentistas, esas bueno, pues esas prebendas que se teñen que ir cumplindo por parte do presidente Sánchez pues para sacar cousas que vai cambiando, facendo cambio de cromos para sacar adiante e aguantar un pouco na poltrona. Eso é o que non queremos en Galicia. Eu creo que os galegos o teñen claro, por eso están apostando por unha maioría absoluta, neste caso pois do Partido Popular. E os casos Coldo, Aldama, Fiscal Xeral do Estado, este tipo de presunta corrupción, pero que lóxicamente leva xa moito tempo rondando, de que feito, de que maneira a valora e si isto nos afecta, digamos que non só as institucións que se resinten ou se poden ver resentidas, sino tamén a imaxe de país. Sí, a imaxe do país está se vendo pois moi deteriorada por culpa destas malas novas. Sin dúbida, calquer caso de corrupción en calquer institución, en calquer color político, non é unha boa noticia para as institucións, nin para a creencia na política. Por lo tanto, non só que desde aquí demandamos que deixar traballar a xustiza, non? Algo que parece que a algúns que lles costa moito, non? Que parece que agora incluso se dedican pois desde as propias institucións a atacar a outras institucións, neste caso pois a propia xustiza. Eu creo que hai que deixar traballar a xustiza, que sexa o máis áxil posible, e que o que a fixo que a pague, lóxicamente. Eso é o que temos que nun Estado de Dereito pois pelar todos os cidadáns porque acontece. Volvemos a Galicia, unha das, digamos que dos temas e das medidas que máis preocupan desde fai un tempo a esta parte é o problema da vivenda. Entonces, como valora a política de vivenda da Xunta e as axudas que hai, principalmente a mozos, incluso que empezarán a partir do día 28 deste mes, a semana que ven, con axudas de 250 euros para menores de 30 anos que puedan acceder a alugueres. Sí, sin dúbida, isto ven derivado pois posiblemente da crisis do 2008, a crisis do ladrillo, no cal estábamos pois construindo en Galicia a un ritmo de aproximadamente 30.000 vivendas ao ano, e de repente dun ano para outro, de 2 anos para outro, pois baixamos de 30.000 a 3.000, non? Lóxicamente, é un tema que me afecta a mí, a miñas competencias, esa man de obra, ese talento que había todo no sector da construción, diversificouse noutros sectores, e ahora recuperar ese ritmo de construción pois é moi difícil, non? Eu creo que queda demostrado que é unha aposta, un pilar fundamental
do noso presidente Alfonso Rueda, pois a dotación de vivenda. Creo que o mercado autorregúlase solo, pero temos que ser capaces de, para que os xóvenes podan emanciparse, pois darlle vivenda, que é un dereito constitucional, pois a un precio asequible, a alugueiros asequible. Por iso, un gran paquete de medidas que está como novidade sacando a Xunta de Galicia vai enfocado aí. É unha alta prioridade a construción de novas vivendas nesta legislatura. Vamos cunha cifra histórica que nunca se deu neste ritmo de construción, pero con medidas complementarias como o alugueiro, etcétera, etcétera, no? E tamén con medidas da nosa propia Consellería, como é a mellora da empregabilidade. Al final, todo comeza na independencia laboral, non? Na autosuficiencia para ter un proxecto de vida. Eso créase unha boa base, cun bo empleo, non? É no que estamos traballando desde a nosa Consellería, pois para dotar as novas xuventudes, as novas mocidades, pois de recursos suficientes para poder acceder á vivenda, que é o básico para empezar o teu proxecto de vida, lógicamente. O precio do aluguer sube en Galicia e sube moito, pero moita da xente, moitos dos propietarios que teñen vivendas para alugar non alugan pola falta de garantías con respecto aos inquilinos. Correcto, sí. Bueno, é unha problemática que vemos que a nivel nacional non queren tomar medidas. Nós o que necesitamos en todos os eidos, ¿no? Pero especialmente, non é seguridade xurídica. Eu creo que non podemos permitirnos ter o número de vivendas baleiras que temos no noso territorio, xa non só en Galicia, sino no territorio nacional. Por lo tanto, eses propietarios que o seu día fixeron unha inversión, un esforzo enorme para comprar unha vivenda, para alugala, para ese complemento para a xubilación, para deixala nunha herencia, o cal é moi lícito que cada un cos seus esforzos pois destina os seus recursos ao que crea máis conveniente. Ahora, o que non pode ser é que non poidan alugar por medo a que os ocupen, a impagos. Estamos vendo todos os días nos medios de comunicación pois casos de ocupación, casos de impagos, de xuicios de máis de 3 anos pois para poder desahuciar. Entonces, o que primeiro que temos que dar é seguridade xurídica, sin dúda. Entramos de cheo nas axudas. Venga, vamos alá. Que ofrece a Xunta, que ordes de axudas hai para autónomos, para PEMES, incentivos á contratación, á formación, para esta coxuntura que nos toca vivir neste ano? Estamos empezando o ano 25. Que temos para este ano, señor Fernández? Ben, pois acabamos de sacar un paquete. Como sabes, a administración, pois o ano administrativo comeza o 1 de xaneiro, cando comenzamos pois a publicar as nosas órdenes de axuda. Temos dende a Consellería de Emprego destinados a autónomos e a pymes nos diversos ámbitos de emprendemento, de emprego autónomo, por contallea, por formación, plans de igualdade, etcétera, etcétera. Pois un paquete de axuda de máis de 110 millóns de euros en 25 líneas de axuda diferentes que xa temos prácticamente o 100% delas publicadas. A primeira que me gustaría falar dela pois foi precisamente, hoxe que estamos de aniversario, un compromiso electoral do presidente Rueda, que foi a unificación nun paquete único das axudas aos autónomos, co obxectivo claro de simplificación administrativa. Xuntamos 5 líneas de axuda que tiñamos publicadas anteriormente dirixidas a autónomos nunha única orden de axuda que está publicada desde o mes de xaneiro e que van destinadas, van estructuradas según o perceptor. É dicir, se ti eres un novo autónomo que te das de alta, pois tes unha orden concreta que é a de promoción de emprego autónomo e cota cero, na cal te financiamos hasta 7.000 euros de axuda e a cuota de seguridade social pois está 60 durante o primeiro ano. Por lo tanto, en Galicia, emprender non costa cartos. Entonces, estamos intentando fomentar e incentivar a creación de empresas por esta línea. Pero tamén temos a línea de nova oportunidade, é dicir, aqueles autónomos que algunha vez na súa vida fracasaron porque tiveron que cerrar o seu negocio, porque foi mal, por calquera outra casuística, pois teñen unha línea específica de axudas con máis intensidade, pois para volver a intentalo. Para esa xente non pode quedar atrás e temos que volver a intentarlo e a axudalos. Pero tamén temos unha orden de axudas non só para os que emprenden, para os que fracasaron, sino para eses autónomos que xa están consolidados, eses autónomos que levan 4, 5, 10, 15, 20 anos de autónomos
parece que nunca hai axudas para eles, que parece sempre solo se apoia os emprendedores. Bueno, temos 8 millóns de euros de axuda que lle damos hasta 7.000 euros para facer novas inversións, para renovar equipamento, para facer obras de acondicionamento nos seus locais, para comprar software, un pouco para actualizarle. Por lo tanto, temos unha serie de líneas de axuda moi potentes. E temos unha que quitamos o ano pasado que me gustaría recalcar, que é o bono remuda. Estamos centrados, estamos detectando que moitos establecementos, moitos comercios, comercio autónomo, está pechando por falta de remuda xeracional. Eses pais que non encontran os seus fillos ese relevo natural ao seu negocio, ao seu, calquer tipo de negocio que todos estamos pensando, especialmente se vivimos no rural, Entón, temos unha orden de axuda e unha plataforma, un escaparate virtual que lle chamamos, no cal anunciamos eses negocios para calqueira que queira emprender e non ten determinado en que tipo de emprendemento quere, poda sumarse, poda coller un negocio viable, que está funcionando, que se vai a xubilar dentro de pouco os seus propietarios, e nós, desde a Xunta de Galicia, con 30.000 euros, axudamos a ese primer paso. Entón, creo que é unha orden de axuda moi potente, moi necesaria en Galicia. Porque además hai negocios singulares ou empresas singulares que realmente tenden a desaparecer por edade e non ter continuidade na familia. Sí, correcto. Ademais, hai idiosincrasia de Galicia, que temos moita dispersión territorial, temos un envellentamento da población, entón todas estas casuísticas levan a que certos comercios que son moi necesarios. Vímolo na COVID, que necesario é ter un ultramarinos cerca da casa, que función social fai un bar nun lugar, nun pobo, son moi necesarios. Entón, temos que facer un esforzo desde as administracións para intentar que estes tipos de establecementos poidan seguir adiante. Unha vía moi interesante é a dos retornados. Sabes que estamos facendo unha aposta moi interesante para atraer ese talento, reter talento e, sobre todo, para atraer ese talento que algún día se marchou de Galicia. Estou pensando, fillos, netos de galegos que emigraron a Sudamérica, por exemplo, ou a diferentes zonas de Europa, e que queren volver a súa terra, e creo que agora estamos nun momento idóneo para que volvan a Galicia, porque creo que temos moitas oportunidades. E moitos retornados queren volver, non teñen a mellor un arraigo territorial moi determinado, esa xente pode repoblar o noso rural, pode recoller este tipo de negocios, e creo que aí temos que poñer o noso foco. Onde se pode consultar esta información a través de online a xente que nos este vendo na casa, señor don Pablo? Sí, temos a nosa página web de referencia, a oficina do autónomo.gal, aí vimos de tal como dixo, www.oficinadoautónomo.gal, e aí, ademais, temos un novo aplicativo que acabamos de presentar, que é un chatbot, unha burbulla, un interrogante que está na página web, unha aplicación de inteligencia artificial que está moi de moda, que é moi útil, que ti a pinchas aí, é un consultor virtual. Podeslle poñer que son autónomo, quero pedir unha axuda para X cousa, teño tantos anos de autónomo, daslle os datos, el vai filtrando por todas as nosas axudas, que certamente é entendible que non ler o DOGA non é como ler unha novela, é complicado, é complicado, e o autónomo, ao final, o que temos é que intentar optimizar o seu tempo, porque ao final o autónomo ten que dedicarse ao del, que é a vender. Entón, vimos de implementar esta ferramenta que nos está dando moi boas sinerxias, e aí, a través de aí, podes discernir cal é a axuda que mellor podes adaptarse á túa necesidade, descargas un enlace e xa podes solicitar directamente. E aparte desto, que isto é online, desde casa, desde o móvil, desde o ordenador, ou desde o despacho, ou desde o negocio, pero tamén poñen ferramentas que se chaman polos de emprendemento, donde persoal, digamos que formado, técnicos, axudan a que? Sí, a nosa rede de polos de emprendemento son esas oficinas, eu sempre fago o símil coas oficinas de emprego. Ata agora levamos 40 anos con oficinas de emprego, no cal un traballador por conta allea estaba no paro e quería buscar unha oferta de traballo e iba ás oficinas de empleo. Pero non pasaba o mesmo cos emprendedores. Ti querías emprender, tiñas que buscarte, efectivamente, non había un servicio público, podía ser unha gestoría, lóxicamente, pero non había un servicio público que che dera ese asesoramento.
Pois ben, abrimos 15 oficinas por todo o territorio, especialmente ubicadas en localidades rurais, un pouco para acercar ese emprendemento pois a territorio máis rural. Entendemos que nas cidades pois hai máis recursos, hai asociacionismo, etcétera, etcétera. E aquí, por exemplo, pois unha que temos nas Rías Baixas, pois é o último que inauguramos, que é o Polo de Vilanova. É unha oficina no cal hai 2 técnicos especializados en emprendemento, no cal danche un asesoramento totalmente gratuito en calquera etapa do emprendemento. É dicir, ti se eres unha persona que estás empezando e queres desarrollar unha idea, vas ali, axudante pois a facer un plan de empresa. Se ti eres un autónomo que queres abrir unha nova línea ou queres exportar, vas ali, tamén che asesoran. Ou reforzar a miña posición. Ou reforzar o teu negocio, ou un plan de comunicación, ou incluso se queres morrer, é dicir, se queres pechar o teu negocio. Aí axudámoste nesta plataforma, neste planificar. Oye, pois a partir de aquí podemos te axudar pois a buscar un relevo para o teu negocio e ao mellor pois podes recibir un alquiler polo teu baixo, etcétera, etcétera, buscar sinerxias para que ese negocio que viale continúe. O polo que está no Pazo de Vista Alegre, en Vilanova de Arousa, atende a toda a ría de Arousa, dun lado e do outro, e da zona da Coruña tamén, é dicir, que poden acercarse hasta aquí. Sí. Bueno, é o seu ámbito territorial un pouco por cercanía territorial, pero os polos de emprendemento, ademais, podes asesorarte de forma virtual. Na nosa páxina web polosdeemprendemento.gal podes entrar, ver cal é o teu polo máis cercano e podes solicitar, ali tes os datos do correo electrónico, do teléfono, podes solicitar unha asesoría virtual e conectarte con eles, ou podes ir presencialmente e trazar un plan de asesoramento continuado. No polo de emprendemento de Vilanova, a verdade que no pouco que leva funcionando estamos moi contentos, levamos máis de 76 proxectos asesorados en todo Galicia, máis de 3.400, por lo tanto é unha ferramenta moi útil que creo que está fijando población no territorio, que está axudando pois a crear emprego en Galicia. Incluso non só de xente de galegos e asentados, sino de xente de fora, iberoamericanos ou hispanoamericanos que veñen aquí que queren emprender. Sí, eso é. Temos localizado que un 18% dos emprendedores que se asesoran nos nosos polos é xente retornada, ou ben fora do territorio nacional ou incluso retornados nacionais, xente que a mellor estaba vivindo en Madrid, en Barcelona, que volve á súa terra natal, que quere emprender e ven coa visión pois innovadora e a través dos polos pois poden desenrolar a súa idea de negocio. Na Secretaría Xeral de Emprego e Relacións Laborais hai que falar de relacións laborais. Como está o diálogo social en Galicia? Que función desarrollan? Que institucionalización do diálogo social lle corresponde a súa departamento e a súa consellería? Sí, pois o diálogo social depende efectivamente da Secretaría Xeral de Emprego, da nosa consellería. Desde fai un ano vimos facendo unha escoita activa dos sindicatos e das patronais e vamos a reforzar, sin dúbida, pois este diálogo social que xa o viñamos facendo nos últimos anos. Somos uns convencidos de que no diálogo social debe fundamentarse o acordo. Os acordos tenen que chegar da negociación colectiva, da negociación entre as diferentes partes. Por eso, sempre que temos novidades, sempre que temos novas órdenes de axuda, novos decretos, levámolos ao diálogo social pois para debatilos cos diferentes sindicatos e coas confederacións empresariais. Claro, a patronal tamén ten que falar, non como Madrid que poñen... Efectivamente, en Madrid están utilizando o diálogo social para o que lle convén e cando non, pois sacan o titular, como, bueno, pois o tema da subida do SMI que van unilateralmente, pois o tema da rebaixa do horario, pois que tamén estánse tomando sin consenso da parte empresarial e creemos que é un graso error. Nos este ano vamos a institucionalizar o diálogo social en Galicia, vamos a crear novas mesas de traballo para reforzalo. Estamos pois basándonos e tomando decisións en base a estudios e a diálogo. Por exemplo, este vindeiro xoves vamos a ter dentro de 2 días unha reunión cos sindicatos e coa patronal, vamos a expoñerlle un estudio que estamos elaborando sobre o asentismo, que creo que é un tema moi relevante, moi importante de cara á competitividade das nosas empresas, que faremos público, que estamos facendo coa Universidade de Santiago e de Vigo, que vai a arroxar resultados
para poder tomar medidas. Non se pode lexislar sen datos, non se pode lexislar sen ter propostas. O que hai que escoitar as partes, ver o que está pasando obxectivamente e a partir de aí pois, facer política, non como está facendo Madrid que o fan ao revés. Sin eses datos definitivos, o absentismo laboral é un problema máis gordo que do que parece. Sí, temos unhas cifras Non elevadas. só no sector público, tamén no privado. E as grandes empresas todavía teñen máis ou menos posibilidades de, digamos que de encaixalo, pero na pequena e mediana empresa eso é un desastre. Bueno, vouche dar un dato. Fai pouco estaba cun un gran empresario galego e dicíame que ten 9.000 traballadores. Non hai moitos empresarios galegos que ten 9.000 traballadores, pero este os tiña. Deses 9.000, 1.000 estaban na casa. Imagínate o que é ter pois esas nóminas, pagar eses recursos, esos costes fijos, que ao final o que este está facendo é afectar a competitividade da empresa, non co do lado, aquí a competitividade a nivel global, non que están facendo outros países, non que están facendo no territorio nacional. Por lo tanto, temos que entrar de cheo porque sí que é certo que aquí entra a pillería, non? Bueno, hai unha casuística múltiple. O certo é que o mercado laboral está evolucionando constantemente, históricamente sempre foi evolucionando, xeralmente para ben, non? Pero fai poucos anos tuvemos a COVID, todos nos acordamos dela, e aí foi un punto de inflexión. Eu creo que a xente, min mismo, non? Pois seguro que a ti che pasa o mesmo, non? As nosas prioridades de vida seguramente que a COVID pois que nos las trastocou, non? Posiblemente a nivel laboral, se falas con directores de recursos humanos, pois antes da COVID a xente o que quería buscaba pois salario, buscaba pois estatus social, buscaba seguridade, e agora cando van a unha entrevista pois o primeiro que buscan é flexibilidade, o segundo que buscan pois é estar acorde co seu pensamento, que fagan políticas de responsabilidade social empresarial, é dicir, o mercado laboral está cambiando, as persoas estamos cambiando, e as empresas tamén teñen que ter capacidade de dar resposta aos seus traballadores, ao seu talento, para retelo, para darlle este tipo de satisfacción, lógicamente. Como están os datos de paro, señor Fernández? Bueno, pois vimos dun xaneiro o mellor histórico desde que hai datos do paro. Sí que é certo que a nivel intermensual o paro en xaneiro é algo histórico, ao fin da campaña de Nadal, pois sí que fai elevar o paro polo sector servicios, concretamente, que termina a súa campaña, pero estamos nun pico histórico, xa non digo en Galicia, nin en España, nin en Europa, é un pico histórico internacional de creación de empleo. Por lo tanto, nunca hubo tanto empleo a nivel mundial históricamente. Por lo tanto, estamos, esos malos agüeros de que as novas tecnoloxías veñen a destruir empleo, o que está transformando, o que temos é que ter a capacidade de seguir formando pois a nosa población, a nosa forza laboral, para ir adaptándose a estos novos postos de traballo, pero eu creo que estamos nun momento histórico moi bo. Galicia creo que está, se non me equivoco, na cuarta posto das mellores comunidades en Galicia respecto a datos de paro, polo tanto creo que estamos facendo unha boa labor, estamos no paro máis, digamos, dos colectivos prioritarios, pois xóvenes menores de 30, maiores de 52, mulleres, para igualar o mercado laboral, estamos tendo moi bons resultados, polo tanto estamos moi contentos coa evolución do paro. De que xeito ve preocupado o pequeno e mediano comerciante, o pequeno e mediano empresario, o autónomo, pola subida do salario mínimo interprofesional e a reducción da xornada laboral? Porque lle pode afectar moito o que exemplo que viña vostede o empresario de 9.000 traballadores, pero que ten 2 ou 3, ao mellor lle complica moito máis. Bueno, pois o primeiro que lles preocupa é que non se lles consultara, porque aquí ao final é unha decisión unilateral entre non o goberno, unha parte do goberno con unha parte de sindicatos. Entonces, aquí partimos dunha moi mala base, que non consultar, non consensuar con todas as partes como se fixo históricamente. Hai que ter en conta a realidade da empresa en España. O 99,8% das nosas empresas son pymes. Pymes con unha media de 4,8 traballadores por empresa. Entonces, efectivamente, o que ten 9.000 traballadores, por reducirlle a xornada laboral, pois posiblemente perda competitividade, axustará os seus costes, subirá os produtos que repercutirán no mercado, pero adaptarase rapidamente.
O problema é o autónomo que levanta a persiana todos os días, non? O que ten 2, 3 traballadores. Ese, ao final, o que ten é que cargar el mesmo máis para cumplir o horario cos seus clientes ou para darlle máis vacacións aos seus traballadores. Entonces, eu creo que unha medida que, en vez de ser un avance social, posiblemente sexa un atraso, a lo menos en algúns sectores, porque sí que é certo que hai certos convenios colectivos que xa contemplan xornadas laborais de menos de 37 horas, como pode ser o sector das farmacias, como debe ser o sector bancario, o sector público. Bueno, hai certos colectivos que, sin dúbida, poden mellorar aí. Quen non está de acordo en baixar a xornada laboral e ter máis tempo libre, non? Por que 37? Por que non 30? Non sei, en base a que estudios se toman este tipo de decisións e que consenso hubo, que non hubo consenso. Ese é o problema. Que ao final paga só unha parte, paga todo unha parte. Ese é o problema, que o Goberno Central o que se está dedicando é a legislar con carga ao bolsillo dos empresarios, da xente que ten que... É como o tema do SMI. Ao final, subimos o SMI, tributamos, ao final o Estado recauda máis, o emprego... Solo paga o empresario. O empresario paga máis, e incluso o propio traballador pois vai a cobrar menos. O sea, ao final o único que gana, isto é como o xogo do trilero, non? Pero siguen nesa senda de populismo de anuncios que creo que nos leva por mal camino. Don Pablo, chegamos ao final do camiño, pero a última intervención para decir o que vostede queira, como resumen, remarcar algo do que queira ou do que dixo ou de algo que non lle preguntín. Última intervención. Bueno, pois eu vou invitar a todos aqueles autónomos, aquelas persoas que están decididas a emprender, a poñerse por conta allea, ou incluso aqueles empresarios que queran contratar e crear novos postos de traballo, que se acheguen á Xunta de Galicia, que consulten a través da nosa oficina do autónomo.gal ou a través da oficina económica do IVAP da Xunta de Galicia, todas as nosas axudas que son moi potentes, moi importantes, que non son a solución para crear emprego, para crear empresas, pero sí son unha boa axuda pois para apalancar, para amortizar canto antes as súas inversións. Entonces, desde a Xunta de Galicia temos diseñado todo este catálogo pois a vosa disposición para axudarvos e, sobre todo, tamén poñer os polos de emprendemento a vosa disposición para asesorarvos gratuitamente, para emprender e para crear empregos e, sobre todo, darlle esas gracias pois por facer e por crear riqueza en Galicia, que son os verdadeiros héroes. Querido Pablo, un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión, moi boa noite e moitas gracias. Placer é miño, Antonio, moitas gracias. Nos vamos a publicidade, da man dos patrocinadores. Volvemos en un instante e recibimos a Xosé Regueira, vicepresidente da Diputación da Coruña, principalmente con responsabilidades en turismo, en comercio. Con él abordaremos e falaremos de todos estes temas e da importancia que ten todo isto na nosa demarcación da provincia da Coruña, así que non o perdan.